Os dous últimos episodios violentos acontecidos no Hospital do Barbanza, un hai tan só 10 días, poñen de manifesto a necesidade de incrementar a seguridade. Dende a Comisión de Centro denuncian que dende que o hospital abriu as súas portas hai 27 anos, non se ten ampliado o servizo, contando únicamente cun garda por quenda para todo o hospital. A empresa que presta o servizo ten vixente a concesión ata 2027, polo que non se pode ampliar ata o fin de contrato. En esos 27 anos, evidentemente, hai moita máis carga asistencial, e ademais sabemos que últimamente hai moitos máis incidentes de violencia contra o persoal que traballamos no sistema sanitario. Por eso nos parece que é totalmente insuficiente un garda de seguridade para todo o hospital por quenda. A resposta que nos dá a xerencia é que temos razón, pero que como a seguridade é unha subcontrata, que hai contratos que teñen unha vixencia, hasta dentro de ano e medio que non remate a vixencia deste contrato, pois non se plantexan aumentar o número de presenzas. Claro, consideramos que isto non é unha razón. A realidade é que temos incidentes con frecuencia. O último fai 10 días que unha persoa na zona de traballo social agarrou un extintor, o lanzou contra o chan e que, bueno, a persona de seguridade levouno fora, fora veu a policía e sacou unha navalla que pudo sacar dentro. Entón, por dúas cousas, consideramos que por o nivel, esta é unha incidencia que hubo nesta área de traballo social. En urxencias, como na maioría dos centros, é donde máis incidencias hai. Ante o incremento da violencia nos centros sanitarios, dende o Sergas están a promover cursos de formación e un sistema informático para actuar ante posibles ameazas. Medidas beneficiosas, pero que consideran insuficientes. Estas son medidas que están tomando a nivel xeral. Si que insistimos que os botóns de pánico solo no ordenador non son suficientes, moitas veces non estás no ordenador. Pois haberá que estudiar en cada momento se hai que facer algunha actuación arquitectónica. O tema dos cursos, vale, está ben que fagamos cursos, pero aparte a nosa particularidade é que realmente estamos, cando en estes momentos se está avaliando e hai áreas onde están empezando a ter gardas de seguridade nos servizos de primaria, de atención continuada, nos PACs, o movimento que hai no hospital é moito maior, unha persoa para todo o hospital realmente quédase corta, non?